A implicación cidadá na guerra que está a sufrir Ucraína levou a creación de Galucrania, unha plataforma que ten como obxectivo axudar as vítimas do conflito. Dende Galucrania conseguiron enviar un autobús con materiais de primeira necesidade ao país ucraíno e regresar con persoas refuxiadas. Domingo de madrugada, en Varsovia, na estación de autobuses, subiron 46 persoas, das cuales 4 unidades familiares máis ou menos quedáronse preto de París. Algunas outras quedaron no País Vasco e ata aquí a Vila García chegaron 31 persoas e foron distribuídas en distintos núcleos familiares. As persoas refuxiadas xa descansan nos seus novos fogares. Nos vindeiros días regularizarán a súa situación nas comisarías de policía. Dende Galucrania sinalan o temor que pasaron non só no seu país, senón polo medo ás mafias ou fuxir del. Teñen medo, están atemorizadas porque tamén a eles chegan que hai mafias e que hai persoas que están a facer dos refuxiados pois negocio, entre comillas, non? Entonces sí que estaban preocupados, pero no momento que falaban con Sergi, que era o rapaz que iba no autobús, traductor ucraniano, enseguida vieron que era unha cousa en serio e que lles íbamos a axudar, entonces moi contentas, cada vez mellor. Sergi é un mozo ucraíno que reside en Vila García. Desprazouse ata Polonia co bus de Galucrania para axudar as persoas refuxiadas. Os relatos que lle contaron os seus compatriotas son aterradores. Sergi, a verdade é que estaba, serio e moi racional, pero tamén impactado por lo que lle contaban, porque a elas, sobre todo foron mulleres e rapaces os que viñeron, e se chegaba a información de que en Ucrania as tropas rusas están violándose a mulleres, están as tirando nas cunetas. Entonces, lles contaban esta información de primeira mano, unha cousa que cho conte na televisión e outra cousa que cho conte alguén no autobús que lle acaba de pasar a alguén que la coñece. Entonces, sí, nese sentido as historias son atroces. A viaxe saiu segundo o previsto. A valoración de Galucrania tras esta primeira viaxe é moi positiva. Se o miramos no miúdo, a estas persoas que chegaron ata aquí, pois lles demos unha solución a un problema persoal moi grande, entonces pensamos que é moi boa iniciativa e que temos que seguir axudando polo miúdo cada quen a quen poida. Esta primeira viaxe foi posible grazas á colaboración da cidadanía e de empresas como Fundiciones Rei e Autocares Avalo. Dende Galucrania xa teñen na súa página web e nas redes sociais un número de conta e información para quen queira colaborar coa plataforma. A previsión é enviar outro autobús a vindeira semana.